A prensa escrita en papel. Para imaxes temos as tablets e os móviles, que son un gran usuario deles, Pero iso sí, isto... Que non nos falte este papeliño. Opa, xentiña da boa! Como andamos, Ben, cuidado, Hoxe hai pan. Polas dúas beiras, por abaixo e por arriba. E polo medio, que lle metemos? Diso encárgase o gran colega, o amigo, o que sobrevoa os ceos, os montes, os mares, para coller o mellor produto que hai en Galicia. Bueno, aquí temos dous boletes que xa hai, mi madriña, son redondiños, que ben feitiños están. Temos aquí un anaco de touciño afumado, para dar sabor. E aquí temos un ovo, allo, un anaquiño de trufa negra, un pouquiño de pan relado, sal, queixo, uns canónigos, ou se tedes unha leituga, un tomate, un cogombro, unha cebola... Canta todo da horta, Non vos asustedes que non hai tanto. Aquí un pouquiño de mostaza, isto, un pouquiño de pemento doce ou picante, a vosa elección. Fátenos o principal. O que fai que todos os astros se alineen un tras de outro e digas, que bon, que rico. E para eso, un boi, Un boi, non o fillo de Tarzán, un boi, dos que temos por aquí por nosos montes, vale? Rafiña, onde andas? Oído no campo, chef, por suposto, claro que sí. Se o noso chef quere boi, eu vou onde están os mellores bois de Galicia, no Coirós. E viñemos ata aquí porque hai uns bois e hai unha persoa que se dedica á crianza de bois e están os mellores bois. Esta reportaxe vai quedar moi interesante. Pois nada, aquí estamos en Agrodaica con David e as súas mascotas, uns bois de máis ou menos 1000 kilos. Pois temos agora un 2, 3, 4, 5, uns 5000 kilos ao redor e non pasa nada, verdade? Porque somos profesionais e o reporteiro recadeiro vai ali onde está o mellor produto na súa orixe e non hai medo nin dor. David, que tal? Moi ben, aquí estamos. Aquí no Coirós? En Coirós. Con estes señoritos que se chaman, porque teñen nome, non? Sí, o máis grande de todos é Pocholo, ¿sí? Moreno, Marelo, Rubio e Bartolo. Mira, Alex, por favor, atención, Xoanqui, aquí, Bartolo este. Sí. Que tal, Bartolo? Hola, moi boas. No, di que non lle interesan moito as entrevistas, non pasa nada, eu respeto a vida privada de todo o mundo. David, ti dedicaste a cría de gando, neste caso de bois. De bois, exactamente. Pregunta, hai tantos bois como din os restaurantes? Non, a verdade é que non, hai moito mito en eso, pero non é tanto como se di. Realmente certificados hai moi poucos en toda Galicia, o que pasa que depois véndenos lebre, entonces non hai maneira. Vaca por boi, non? Vaca por boi. Que non nos escoiten eles, canto tempo dura a crianza destes bois? Bueno, en teoría eu vou intentar largalo o máis que poida, pero entre os 10, 11 anos sería o punto ideal para pasar... Claro. E non che dá pena? Moito. Eu non estarei na casa o día que se vayan. Eu teño un conflito ético agora mesmo, porque claro, estes señores, claro, mírame así con eses olliños, e son tan mansos. Xoanqui, seguro que che vale o produto, non? En primeira, perfecto. Vale. Eu é que agora son vegano, Eu agora, o que eu a verdura, todo iso é o que prefiro, eu carne non como. Graciñas, David. Hasta logo. Aí che mandamos a carne, dá boa conta dela, Ale. Lévame daqui, lévame. Vámonos por aquí. Víchedes, que non sei que tiña aquí unhos bultos. O Rafa, non sei que lle pasa. Mi madriña, bueno, pois que temos? Surprise! Xa teño picadiña, a mí non me pillades, non, na ribeira, non me colledes na ribeira. Carne de boi, a partir esta pouquiña de grasa, vedes a infiltración que teñe, ves? Isto é o que fai que... Esta infiltración de grasa é a que fai que ese sabor característico da carne de boi. Comezamos a traballar, imos a preparar. Ben, por unha parte temos a carne, imos a botar aquí xa.
xa nos vamos quitando de cousas de en medio. Picaremos isto, picamos o resto. Vai quedar aí. Eso é. Moi ben. Isto podemos dicilo carniceiro ou facelo na casa. Eso como vexades vos. É moi doado. Se colledes, vedes onde está o sentido da febra, non? Que está así, para este lado. De acordo? Se facemos así, e despois facemos o corte transversal, guardamos o xeito da carne, vedes? Así, así. Xa nos queda perfecto para cortar. Xa se nos vai, ela sola vai se desfacer. Vedes, non fai falta prácticamente nin cortar. Estou tirando dela. Non estou cortando absolutamente nada. E xa se desfai, de acordo? É o xeito de facer a carne picada así na túa casa. Ou eu a fajo así. Toda a vida é sigo vivo. Vale. Aí temos a carne picadiña de boi, vale? Moi ben. Vou lavar o coitelo e pasarlle un trapiño. Aquí non tardo nin nada, nada. Quieto. Ahora sí. E aquí que teño este pano. Moi ben. Continuamos. Secamos coitelo. Que lle botamos aquí? Sargamos un pouquiño de sal. Que máis lle botamos? Unha xema de ovo. Vou buscar por aquí un cunco. Para que? Non solamente para ligar esta carne, sino tamén dalle unha melosidade a esta hamburguesa. Maravilla, que non falte ese ovo galego. Está ben. Ben, máis cousiñas. Isto vale despois para a cea, Ou para mañán, para o desayuno. Unha xema de ovo aí batida con uns arracos de xamón. Vainos de maravilla. Un dente de allo pareceme demasiado. Eu creo que unha terceira parte dese dente de allo vai nos ir ben. Mais xa é matar moito a chicha. E mirade, tomade a paciencia, o tempo e o xeito de facelo moi picadiño. Vedes? Insisto moito, porque aquí non pasa pola tixola. Por eso non quero botar, nin botedes un dente de allo enteiro. Un dente de allo enteiro por un quilo de carne. Pero aquí caberá 200 gramos aproximadamente, non? Entón, así. Sóbrame este, mirade. Este, dentro do cuarto, mira, sóbrame. Isto chega. Non precisamos nada máis. Faise demasiado. Insisto, porque é un pecado. Coller esta carne que despois diga, ai, sabe a allo. A trufiña negra non é tan cara, é cara, claro que cara. Pero, a ver, 3 euros, unha cousiña así, para un día especial, para facer, ademais, 3 euros, esta concretamente 1,5 euro, porque era o dobre a cantidad que merquei e tal, pois, por lo tanto, eso aromatiza unha cantidade de pratos, cantidade de un guiso inteiro, vale, para varias personas, por lo tanto, a ver, é asumible. Ai, a trufiña esta que rica, por favor. Vou dar un poquinho máis, así, un anaquiño máis, un lisquiño así, vedes? A poder relar tamén, con un relador. Pero así, a ser tan pequeniña, tan... Podemos facela así a coitelo directamente. Tampouco manchamos tanta ferramenta que despois eu non sei vos, pero eu o que mancho frejo. Oh, que rico. Os ovos fritidos cunhas lascas de trufa por enriba e un pouquiño de xamón. Pónseme cara de lerdo, máis da que teño aínda. Moi ben, comezamos a remexer un pouquiño. Isto, ven para cá. Comeza a falar el solo. Que máis cousiñas? Mirade, vamos a facer unha cousa antes de nada. Imos a poñer esta cebola
a hamburguesa como que irades. Se queredes metela en cebola fresca, eu vou caramelizar un pouquiño, vale? E para iso, para facela rápido e que nos salga ben, imos a facer así. Vou cambiar o corte. Aí. Moi finiña, moi finiña, moi. Eu creo que con esta chéganos. Aí está. Parece unha tixola moi grande esta, para meter solamente a cebola, polo tanto, vou facer unha cousiña. Vou deixar aquí. Isto moito mellor. Mais axeitao. Ben. Chisquiño de aceite. Prendemos o lume. E para dentro. E aí que se vai facendo pouquiño a pouco, mentres estamos aquí co labor. Agora teño 9, para levantar un pouco, pero mira, xa inmediatamente vou baixar a un 5. E aí, sin prisa, un pouquiño de sal para caramelizar, xa sabedes, un pouco de azúcar, pero eu paso. Prefiro que non este totalmente caramelizada antes de que botarlle azúcar. Eu que sei, son manías. Moi ben, aquí imos aprender tamén 9876 e collemos esta grasiña de porco e a deixamos aí que fale, que discuta ca sartén aí, que discuta ca tixola. Acercamos para a carne, probablemente agora miramos a cantidade de pan relado que precisamos para facer unha bola, para despois ca bola baixar. Queixo. Isto vai para despois, isto vai para despois. Isto, que é o pemento doce ou picante, o que queirades, vai cos chips que imos a facer de cabaza. Isto vai en cru. E os boletes, pois xa sabedes, os boletes é para... pois para contar todo isto. Ben, seguimos. Outra cousa que imos a facer tamén, que o vamos a facer xa, vai a ser quitar unha roda así. Imos a facer dúas por se acaso. E imos a facela xa. Imos a facela aquí, mirade. Isto poñemos para aquí e isto marcamos aquí. Sen aceite, sin nada. Aí. Vale? O tomate, a estar torrado aí, tamén caramelízase, faise un gusto moi rico. Diferente. O queredes meter en cru? Pareceme perfecto. En cru. Perfecto. Pero quero facer hoxe algo especial, algo que este moi rico, moi bon. E como que quero facer honra ao título do programa, non se me vai escapar o de estache bo. Estache moi bo. Continuamos. Moi ben. Con que? Con con isto, con hamburguesa, imos a formala. Bueno, miramos a textura, non? Vemos que aquí isto non vamos a dar feito, vais nos desfacer. Comezamos pouquiño a pouco, un pouco, non botamos así todo de golpe nun mesmo sitio, Así, damos unhas voltiñas, pouquiño a pouco, non botedes aí que eu a veces vense animadas pouquiño, como se fose sal. Xa cambio conto, xa comeza a ligar aquí. Aí ese fuciño, aí na punta dese ollo como boto de menos. Porque cando a carne é boa, cando a chicha é boa, non fai falta cociñala ni metela na boca, Unha visual e o fuciño, xa o sabemos. Un chisquiño máis. Ben, quieto. Listo. Un platiño. Este gústame. Aí está. Imos a mirar como temos isto, Collemos outro prato. Aquí.
aquí, un garfo por acá. Damos de tralla. A cebola baixamos o lume 5, está 4, 3, 3. Un poquinho máis de aceite. Epa, onde vas? Así. Baixamos o lume e que siga aí traballando pouquinho a pouco. O que falaba antes, non deso do fuciño. Agora que estou aquí en riba tamén venme outros aromes moi agradables tamén. Ben. Ben. Con isto pasa exactamente igual. Pimenta. E chisquillo de sal. Así. Despois he de poñer un pouquiño de orego, Pero isto o retiramos xa, Sí. Fora. Aí. Apagamos este lume. Quieto, xa fumeando demasiado. 6, 5, 4, 3, 2, 1... ¡Cero! Ignición. Temos a tixola preparada. Completamente preparada xa. Vale. Ben engrasadiña e non precisamos máis. Quieto. Aí vai. Fora. Reservamos. Moi ben. Isto non o quero deixar nun sitio que non sexa controlado. Non mesturades os utensilios que usedes ca carne en crudo, non apoyedes por aí, vale? Sempre pasades por auguiña e por xabón. Vai salir aquí unha hamburguesa. A ver, vai haber que repartir, Facemos unha boliña, vale? E o único que temos que facer agora hai xente, imos a coller a mitade. É demasiada carne, aquí imos a hacer dúas. Esa a tiramos. Espera. Si, espera. Xa me río, non? Esa vai pa outra, vamos. Estaba desexando que pasara isto. Esta vos parece unha boa hamburguesa, A min sí, a min chegaríame, A min chegaríame. Moi ben. Moi ben, quieto. Fajo esto antes de que me pase máis tarde. Antes de que me pase, que peje máis, sabedes? Dinme conta agora. Engrasamos un pouquiño o prato, vale? E agora sí, facemos a forma da hamburguesa e aí a temos. Me permitides que vou lavar as mans? Gordiña, máis delgada, queredes que vos parece moi grande, moi tocha? Apartade a mitad, baixades un pouquiño máis e listo. Aí o tedes. Isto é para gusto do señorito ou da señorita. Aí vai. Vou a pía a lavar un pouquiño as pezuñas. Iso. Aí vai. Xa tarda, estou mirando aí, que me queda? Non me queda nada, xa. Os liscos, Xoanqui, os liscos. Os lisquiños. Vou apartar pa aquí a trufa, non vai a ser que me caiga así sin querer. Ben, para os liscos vou coller outra tixola e poñer o aceite a quencer. Isto vai collendo forma e cor. Os liscos simplemente un cazo. Por que cambio? Por que digo unha tixola e despois digo un cazo? Pois porque aquí o que nos fai falta é que o lisco se sumerxa en aceite. Precisamos bastante máis cantidade de aceite nunha superficie ampla que nunha estreita, non? Logo, vai aquí, contade que o fondo xa chega, Iso é. Témolo quente, 9. Moi ben. Pelamos. Aí. Pouquiño a pouco.
se vedes que así costa, porque sí, que me está costando. Aí. Aparte, podemos levar un dedo, cuidado. Rectificamos e fora. Sin medo. Sabedes que non rompe pratos, nunca, verdad? Sabedes que... Eu nunca rompín un prato, que non os freja. Que non os freja, nunca, xamais romperá un prato. Vale. Máis cousiñas, deixame, pa aquí, pa aquí, pa aquí. Isto para montar é que non me queda nada. Isto o teño a tope, baixamos, 8, 7, 6, 5, e marcamos. Agora sí que sale, vedes? Aí temos. Eso é. Ben. All right. Aí temos. Estou dándolle por si se me vai a forma, que vexo que non. Ten o compacto ideal. Mira, danme moita envidia, non? Porque aquí temos os aturuxos. Como en México lindo e querido, non? Que te van a decir, ¡yeeha! Pues aquí dá ganas de pegar ese aturuxo de... E se alimenta por un fuciño aquí un. Moi ben, veña, déxate de contos. Collemos, sacamos os riscos como que iramos. Así. A ver si nos sale así. Así, pouquiño a pouco. Eso é. Mira que guai. Que larguiña. Así, perfecto. Bueno, deixádeme torrar a hamburguesa como a queremos. Que tempo hai que darlle? Si vos fixades, isto comeza a subir. Convértese así dun color vermello e tal a un atón marrón. Comeza a subir por aquí a tona. Cando chega por aquí máis ou menos a tona de cor marrón, eu doulle a volta. E aí 2 ou 3 minutos máis. Aproximadamente, para min, para o meu gusto, son 2-3 minutos por cada lado. Podemos extender un pouquiño máis, a 3 minutos por cada lado. Tamén podemos baixar. E que iso vai en voso gusto. Non hai, aí non hai, porque eu, cando xuntamos, como quero a chuleta, señor, non? Cando lle preguntan, é por iso, cada un é un gusto. Eu, polo de pronto, 3 por cada lado, e a teño lista para comer. Deixádeme que fría estes liscos, que é o único que me queda por facer. Montamos a hamburguesa, que eso tamén o sabedes facer. E vémonos aí no resumen. Agora. Mesturamos a carne picada coa xema de ovo, o allo, a trufa, o pan relado, o sal e a pementa. Remexemos ben e montamos a hamburguesa. Friximos os chips de cabaza. Poñemos a cebola a caramelizar e marcamos os tomates, salpementamos e reservamos. Nunha tixola con grasa de touciño facemos a hamburguesa e gratinamos con queixo. Preparamos a hamburguesa con pan, as ervas dos coingos, mostaza, cogombro, tomate e cebola. Empratamos e listo para comer. Temos con queixo galego do noso. Nada de buscar por aí e tal. Queixo do rico, do que está bo. Ai! Ímosalo, mírade pa aquí. Xa teño todo montadiño, a cebola, o tomate, a cebola caramelizada, o tomate que foi na prancha, o cogombro, a hamburguesa. Deixádeme, vou levar isto para a pía. Aí vai. Mirade. E agora, cuns canónigos, cunha leituga, o que querades, Eso que teñades na horta, tampouco vos compliquedes moito a vida. Aí, eu, mostaza, vosotros, ventade, que que querades, pero esta mostaciña despois con este boi. Eso é. Bueno, pois non teño máis que decir. Eso sí, cando non falamos aquí en Galicia, que facer? Comemos.
Vémonos outro día, amigos e amigas. A cariña, pensade, somos máis felices se sorrimos todo o día. Chao, ata outra, amigos.